Boa tarde a todas e a todos, sendo as 6:06 da tarde, como digo miñas fillas sobre Capicúa, temos que comezar con esta xornada para valentes, posto que levades aquí un día moi longo, aprendendo moitísima información, debatendo tamén e, sobre todo, máis importante, construindo, que ese é o sentido destas xornadas. Para amenizar, como fixo todo o mundo, ao Consello de Cultura Galega por habitar este espazo de ilusións durante 40 anos, e as xornadas por ter unha idade moi chula, 25 anos, non? Eu creo que calquera dos que estamos aquí cambiámoslo, non? Non sei se alguén máis novo, pero andamos aí na media, perdón. É que ao lado de Rosa, claro, digo, unha Rosa é unha Rosa sempre. E, bromas a parte, brincadeiras a parte, hoxe para mí é unha grande ledicia estar aquí un ano máis, posto que sempre non sei por que tócame estar na mellor mesa. Sempre é así, por lo menos eu creo para min que é a mellor mesa. E digos por qué, porque está chea de boas persoas porque primeiro acceden a ceder aquí o seu tempo e a súa viaxe persoal, e sobre todo porque accederon a trasladarnos hoxe en 10 minutos cada un, que se comprometeron, 10-12 minutos, a unha viaxe pola súa persoa, é dicir, polo seu eu, e tamén polo seu nós, é dicir, o que representan aquí como empresa, como espazo cooperativo e, sobre todo, como lugar de encontro coa lingua. A min gostaría empezar pola definición de sustentabilidade, que no dicionario da RAC non apareceu no internet, que o sepades tamén, buscas ali sustentabilidade e non aparece. Hola, Charo, que tal? Estábamos falando de ti, Por suposto. Falábamos de sustentabilidade, non? Entón, para min, en moitas das definicións que busquei, o que máis me emociona é que di que o que busca é darlle unha alta calidade de vida ás persoas, non? Entón, a lingua digamos que o máximo exponente para dar calidade de vida ás persoas, porque temos que comunicarnos. E a nosa lingua é a mellor lingua do mundo. Así que non me lío máis. Hoxe prometo que Rosa non vai a regueifar, pero que igual Víctor Santidrián igual lle toca ao final. O dito, moitísimas gracias por aguantar todo este día de emocións e de información. Quería, iso sí, pedirvos un forte aplauso para comezar con Carola, que chegou no tempo xusto, que se lle abriu o coche, así que forte aplauso para Carola. Forte aplauso para Xosé Lois Lamazares. E fortísimo aplauso tamén para Francisco Xavier Muniña, que xa nos contan eles que esta orde premeditada ten a súa función vital, xa o veredes. Así que, Carola, tes 10 minutiños para contarnos que ven sendo Espiga e, sobre todo, que ven sendo ti unha persoa de Valladolid que me enganou completamente ao falar galego porque pensei que eres de Lugo. Presento-me eu primeiro, eu son Carola, chamame así, familiarmente chamame Carola. E, bueno, eu, xa que desvelou que son de Valladolid, pois, nada, levo aquí un montón de anos, xa 18 así, porque estudiei na Escola de Restauración de Pontevedra. Despois, pasei, pois, os últimos 18 anos en Galicia, sobre todo en aldeas. Ao principio relacionábame máis con xente da cidade, o que tiña máis relación coas cidades, e sí que é verdade que casi toda a xente pois falaba en castelán, eu tamén atopábame máis cómoda, hasta que cheguei a vivir nas aldeas, onde xa descubrei todo un mundo de formas de expresión, porque eu non era capaz tampouco de facer un esquema claro mental de que o que falaba cada un. Para mí o galego era de cada quen, como de cada casa. Sí que tardei bastante dar o salto así de empezar a falar. Eu penso que costoume máis que noutros idiomas, aínda que non sei por qué, porque era máis familiar, pero tardei máis, porque, non sei, sentíame como moi intrusa, ao principio, hasta que xa cheguei á conclusión de que ou falaba galego ou non
non me entendían como eu quería ou eu non entendía, non era unha comunicación sana, non? Era, non sei, algo un pouco extraño. Despois, bueno, xa está, falar de mí, xa chegou. Eu veño hoxe en representación da Asociación Espiga, que xa este ano fai 10 anos que se fundou. Os fundadores e as fundadoras nunca, polo que falei con eles estes días, un pouco coa excusa desta charla, pois lles preguntaron o mesmo que me preguntaron a mí para a entrevista que me fixeron de, bueno, pois por que en galego, bueno, eso. A resposta era que non había, o sea, en ningún momento ninguén dudou que se iba, non sei, que a lingua vehicular iba a ser o galego, non? Era o normal, simplemente. E, de feito, os dous fundadores eran un de Toledo e outro, pois, tamén era de fora, nin siquiera eran 4, 2 galegos e 2 que non. Pero sí, en ningún momento se pensou que iba a ser de outro xeito, non? Sobre todo porque é unha asociación moi vinculada ao territorio, na que se dá moitísima importancia á comunicación coas persoas e como falábamos antes, pois tamén é... O sea, eu, agora que estudiei paisaxe tamén, eso sí que foi como unha inmersión total xa no territorio. O xeito de ver o sea, de ter un pensamento holístico sobre o territorio, que é un pouco que fai a bioconstrucción tamén, non só prestar atención aos motivos constructivos ou ao xeito constructivo, senón que outras cousas se vinculan á construcción, á sustentabilidade, ás persoas, quen vai vivir, como van a habitar as casas ou outras construccións, os materiais cos que se construen, todo eso era moi importante. Entón, a lingua entra dentro deso tamén, da comunicación, da relación coas persoas. E, bueno, eso, a asociación, dende que naceu, utiliza esa lingua con total normalidade, porque eu, por exemplo, cometo 1000 faltas a nivel gramatical, agora falando, seguramente falo mellor nun bar que aquí, agora que imponme un pouco tamén, pero sempre o feito de prestar o servicio de outra lingua, por exemplo, o castelán, cando facemos as charlas, ou tamén coloquios, ou faladoiros, así, o servicio da lingua, de prestar o servicio en castelán ou inglés ou así, sempre é secundario, porque entendemos que a xente que ven as nosas actividades, as nosas xornadas, é xente da terra, que ainda que non fale, que isto lle pasa a moita xente tamén, que non... Igual non dá o salto como a mí, que me costou, non fala en galego, pero entendo perfectamente. Entón, xa tendo eso como base, pois sempre se traballa dese xeito. E a mí tamén é algo que me procurou moita curiosidade e moito ánimo para dar ese salto e para soltarme, porque ao final é soltar, ao final ti estás entendendo todo o que non fase como verbalizalo. Creo que tamén achega un montón a cultura, sobre todo a que nos consideramos un pouco máis... que sempre se deixaba de lado, agora creo que estamos noutro momento e que sí que se lle está prestando moita atención, sobre todo os colectivos independentes como a nós, o rural e todo iso, pero antes sí que era un foco no que nos queríamos un pouco entrar porque veíamos que todo se centraba no urbano, e nos, tiñamos esa inquedanza tamén de decir, a xente que está traballando no rural e que xa fai moitas veces bioconstrucción e que non lle pon nome aos oficios, pero xa está facendo oficios tradicionais, por exemplo, e o xeito de traballar cos oficios tradicionais leva consigo palabras especiales tamén que moitas veces non van ter ni traducción, polo menos no oficio da construcción ou no oficio... Eu, dende que vivo en Galicia, tamén comecei a traballar a terra
cando vivía nas aldeas. Entón, realmente non coñezo as ferramentas en castelán, as coñezo xa directamente en galego. Pois na construción pásame o mesmo, pero é que hai ferramentas ou xeitos de facer que tampouco sei decir en castelán, ni siquiera sei se ten traducción, non? Todo eso, bueno, é un pouco a explicación que para nós foi difícil, porque que simplemente era, por que en galego? Pois, porque sí, xa está. Non había dúbida, non? Pois isto é un pouco quen son, quen somos, bueno, isto que vos poño aquí é actividade que vamos facer con motivo do 10º aniversario, e despois tiña por aquí tamén un pouco a páxina web por si a queredes coñecer e coñecer un pouco máis quen somos nós. Sempre traballamos con grupos de traballo, é unha asociación na que eu formo parte da asociación dende que se fundou, pero non como membra fundadora. E, bueno, síntome, a verdade, moi orgullosa. Nunca pensei que estaría tanto tempo nunha asociación, nun proxecto involucrada e tan inmersivo como é o mundo da construción, ademais. Bom, eu creo que merece un aplauso, non? Así, andando pola arañeira, cando vas a espiga, aparecen palabras como investigación, desenvolvemento, divulgación, pero construción xa. E construción xa dende a lingua, como acabas de dicir, tamén é unha maneira de construir de xeito holístico, como ben dicías antes, de darlle unha globalidade a un sentimento e unha conciencia, unha conciencia tamén de grupo. Na vosa páxina, pola contra, en Da Veiga, seguides facendo tamén unha marca moi clara polas persoas e o territorio, non? Eu hoxe, no almorzo, comendo aí nun espazo moi acolledor, facíamos unha brincadeira co camareiro, non? Porque dicían, oye, a estes mexilóns da ría hai que poñerlle unha Da Veiga debaixo, non? Pero é que é certo, ese sustento que nos ofrecen a veces estas empresas, que eu consumo, neste caso o caso da Veiga, sí que son consumidor, e que dan ese soporte para, cando vas a esa liña de supermercado, como estábamos falando antes, botarlle a man antes que a outras, non? Ben, é certo que este produto casi non ten competencia, porque tamén pásalle como o leite do outro, non? A2, B2, 3, 4, 5, 6, que é algo moi exclusivo, non? Entón, agora sí que pídolle a Xosé Lois que nos conte un pouco quen é el mesmo e tamén ese nós cooperativo de Chantada que nos ven a alegrar esta tarde de xente boa e xenerosa. Moi ben, moitas grazas. Moitas grazas ao Consello da Cultura Galega por invitarnos a este acto. É para nós un orgullo e, sobre todo, o que implica, non? Implica reconocemento ao proxecto. E, desde ese punto de vista, moi agradecidos por ese reconocemento, non? Un pouco centrando no quen son eu. Bueno, eu son... Nacín en Rodeiro, son cambote, e que tuve unha sorte de nacer xa nunha época que pude acceder a unha formación, uns estudos, non? Cosa que os tres irmãos anteriores non puderon, tuveron que ir para Francia, non? E iso, lóxicamente, marcoume e posiblemente Da Veiga viña de aí, non? Desa oportunidade que me dou o Rodeiro, que me dou a familia, e despois tamén outros factores como a experiencia profesional, que tuve unha oportunidade de traballar en moitos proxectos vinculados á economía social, tuve unha oportunidade de traballar e especializarme en desenvolvemento local. Bueno, pois todo eso, lóxicamente, realmente dai nace Da Veiga, non? E un pouco, quen son eu, pois, bueno, son un dos promotores de Da Veiga, non o único, porque fomos tres irmãos os promotores, e ao que se incorporaron os outros 6. Nesa visión de darlle á familia o que me dou ela a min, non? Eu, como principal, ou se cadra como a parte intelectual do proxecto, non? Pero o que sí coincidíamos todos nas inquietudes que tiñamos e que foron fundamentales para poñer en marcha o proxecto Da Veiga.
E as inquietudes como, bueno, estábamos traballando no sur da provincia de Pontevedra, e sempre que podíamos íbamos para Rodeiro, fin de semana, eu traballaba na administración, entón aproveitaba incluso as tardes para ir hasta Rodeiro, e estábamos moi vinculados e moi enganchados a Rodeiro, non? E entón, aí coincidíamos os tres irmãos, os outros dous traballaban en Vigo, e sempre estábamos dando voltas cando nos sentábamos, tiñamos que buscar algo para vir para aquí, Bueno, pois esa era unha das cousas que coincidíamos e foi unha das inquietudes principales para dar lugar ao, bueno, para despois poñer en marcha o proxecto da Veiga. Outra inquietude era que tiñamos claro e un pouco éramos persoas moi implicadas na vida social, política e cultural dali de Rodeiro. Aquí está a Rosa, que pode certificar. E, entón, outra das inquietudes que tiñamos era ese, bueno, na medida e dunha forma totalmente humilde, intentar, se podíamos, contribuir ao desenvolvemento da nosa zona. A zona de Rodeiro, igual que a todas as zonas agrarias e, sobre todo, de montaña, pois, desde os finales do 90, pois, vivían unha crisis moi grande, con peche de explotacións agrarias, a emigración, bueno, o desplazamento das persoas para as cidades e incluso para outras zonas máis distantes, non? E entón, nós tamén era unha inquietud que tiñamos, que era esa, de, na medida que poderamos contribuir ao desenvolvemento da nosa zona, pois era parte do objetivo do proxecto. Non era tanto buscar un proxecto para autoemplearnos, porque estábamos empleados con empregos estables e nos que estábamos contentos, senón realmente buscar un proxecto propio, un proxecto que fose que contribuíra ao desenvolvemento da zona e un proxecto que nos permitise a nós tamén retornar para a zona. E despois había outras inquietudes que tamén teñen que ver co proxecto, que teñen que ver quizás máis ca miña experiencia profesional, que é o tema da economía social e o desenvolvemento local. Entón, nese sentido, fomos capaces de alinearnos todos tamén con esas outras inquietudes, é dicir, de vincular o proxecto á economía social e de, por así decirlo, ilo conformando en torno a todo o que implica o desenvolvemento local. E aí estamos, é dicir, os tres irmãos animamos, ou por así decirlo, convencemos aos outros para que formasen parte do proxecto, porque era parte tamén da inquietud que a familia, se o proxecto se consolidaba, tamén revertira na propia familia, nesa idea de que, bueno, polo menos se podía devolver algo dos esforzos que fixo a familia por nós. E esa é un pouco unha introducción moi larga, e entón eu tiña aquí unha presentación, pero a ver se abrevio, porque senón non teño tempo. Tranquilo. Gustaría un pouco para contextualizar basicamente ao final, quería vincular a presentación á temática da... Precisamos, perdón, como hai xente na casa vendo a charla, era ben que colleres o micro inalámbrico, pode ser, para que te escoiten na grabación. Ou poñerte máis perto de aquí, ou... Sí. Bueno, o que vos comentaba, gostaríame contextualizar o proxecto, que por lo menos que todo o mundo, as persoas que están aquí, souberán de que vai, e despois enlazar un pouco ca temática ao final do que son as xornadas estas. Entón, bueno, o proxecto aquí, o que falaba antes, é dicir, que realmente a Veiga nace en base a esas inquietudes e polo 2003. E este é un pouco a posta en marcha, porque vos falades unha idea, que inicialmente somos seis socios fundadores, 3 promotores e 7 postos de traballo. De todos os postos de traballo éramos mínimos necesarios para poder realizar a actividade que teníamos, que era a elaboración de galletas mariñeiras. Non vos explico a historia das galletas mariñeiras, de como o descubrimos e todo eso, porque non me daría tempo, pero realmente o que buscábamos nos pareceu que a galleta mariñeira reunía todas as características suficientes para que tuveran éxito comercial. E ainda que éramos, ao principio, só o queríamos os tres.
Nadie pensaba que as galletas mariñeiras nin siquiera as entidades bancarias que estaban aquí entón, pero bueno, nós, por así dicirlo, tuvemos un flechazo con elas cando descubrimos a Dan Buenos Aires e pensamos que sería o produto ideal para darlle actividade económica a este proxecto. Os anos denos a razón, pero bueno, no medio tuvemos bastantes dudas. Esta foi a evolución do proxecto, como vedes, houve que picar moita pedra, empezamos en 2005 e hasta 2014 realmente o proxecto non xenerou recursos suficientes para manterse. Entón, estes anos todos houve que picar moita pedra, pero foi entre un modelo de negocio e a propia xestión foron suficientes para aguantar. É un proxecto que tamén pode quedar no camino. Porque se meteu no medio a crise do 2009, a financiera, que foi complicada. E entón, hoxe o que podemos decir é que o proxecto está consolidado. É unha empresa mediana polos postos de traballo, pero con unha facturación de 6.000 e pico, 6 millóns de euros, 6 millóns e pico de euros. Este é o gráfico da creación de postos de traballo, simplemente é unha ilustración para que vexades que un pouco o proxecto é un proxecto intensivo en traballo. Non é tanta facturación para ocupar 75 persoas, 80, non? É dicir, 75 estables e outras 10 fixas discontinuas, pois, bueno, é dicir, claramente é un proxecto intensivo en traballo. E iso ten que ver cada filosofía ou modelo de negocio. Estou falando da situación actual. Este ano inauguramos unhas novas instalacións ali no mismo polígono. Por certo, nós estamos en Chantar. Somos de Rodeiro, pero estamos en Chantar. E entón, bueno, isto xa sabe, máis ou menos, vos imaginades todos as razóns. Non é porque quixeramos ir para Chantar, é porque en Rodeiro non había chan industrial. Que é dicir, cando falamos do despoboamento, pois hai moitas cousas que o explican. Non é porque a xente marche porque lle dá. Entón, estas instalacións o que nos permiten é precisamente aumentar a capacidade de producción e permitironos implementar medidas de cara a reducción do impacto ambiental, e hai así bastantes elementos neste sentido, pero sobre todo nos permitiron mellorar a confortabilidade dos postos de traballo. Traballarán de unha forma máis cómoda, alegre, etc. E un pouco, chamei a atención a todo o mundo que nos ven visitar, porque a maioría das naves que hai por lado son naves con ventanas moi pequeninas e nós lle damos moita importancia precisamente á confortabilidade das persoas que estamos aquí. A estrategia, simplemente entre dos comentarios. O proxecto apoiouse fundamentalmente nestas tres liñas estratégicas, nestes piares. Por un lado, o modelo de negocio, por outro lado, o produto, e por outro lado, o sistema integrado de xestión, que nos vou explicar, pero que foi tamén determinante para a consolidación do proxecto. Eu aquí vou me centrar no modelo de negocio, dunha forma tamén moi por encima, pero os tres foron fundamentales para que o proxecto se consolidara. Pero o modelo de negocio foi determinante. E entón, este modelo de negocio, é dicir, un pouco explicas aí, é un dos piares estratégicos do proxecto de Davega, e apostar por un modelo de xestión empresarial responsable, centrado nas persoas e na contorno. Era trasladar as inquietudes que tiñamos ao proxecto, non? Básicamente, tampouco non era, non inventábamos nada. E iso, mire, se o tiñamos claro no 2005, que cando registramos a marca da Vega, que por así dicirlo, e puxemos apellidos, o de producción responsable, para que quedara claro. Entón, a misión do proxecto de Davega, é moi simple. Contribuir ao desenvolvemento sustentable da nosa contorna a través da economía social, a autoxestión e a innovación. E tamén querer inspirar a outros a que o fagan tamén. Iso é a nosa misión, a nosa razón de ser, e eran as nosas inquietudes. Entón, bueno, os conceptos, a economía social, a sustentabilidade e a innovación. Entón, o modelo de xestión empresarial responsable. Como o podemos definir así de forma gráfica? Pois é un modelo vinculado á economía social e
Entón, que podemos destacar entre catro aspectos, é dicir, a responsabilidade ou sustentabilidade, é dicir, nós somos máis partidarios de chamarlle responsabilidade porque é asumir realmente un pouco, asumes en primeira persoa e se moderno. E a responsabilidade, sustentabilidade social, responsabilidade, sustentabilidade económica, responsabilidade, sustentabilidade medioambiental e responsabilidade, sustentabilidade cultural. Iso pouco relaza a xornada. Sin detallar, dentro da responsabilidade sociolaboral, por exemplo, que cuestións se podría destacar. Trátase dunha empresa de economía social, unha sociedade limitada laboral, a ela grande. E que quere dicir iso? Que os traballadores son os que controlan a sociedade. E todas as persoas que traballan en Daveiga teñen dereito a facerse socias da empresa. E Daveiga facilita hasta o punto de financiar o 50% do valor da participación. E esa é unha das características principales, é que son unhas empresas de economía social, sea cooperativa ou sea social laboral, a característica principal é que os socios e traballadores controlan o proxecto. E despois, a situación actual, e actualmente hai 58 persoas das 75 estables socias traballadoras, é dicir, o 80% con emprego estable, son socias do proxecto. E 5 persoas socias financeiras, que teñen o 20% do capital social. E o que implica este modelo? Bueno, implica unha serie de melloras en relación coa conciliación familiar, porque por falar as ideas no 2005 xa se implantou a xornada continua. No 2006-2007 o teletraballo, é dicir, cando nos pillou a pandemia, nos viñamos xa teletraballando, que era dos poucos casos, non era. E sempre pensando nisso, na conciliación. Había un compañeiro que vivía en Vigo e, pois, que era complicado compatibilizar a residencia en Vigo con traballar en proxecto. Pois teletraballaba varios días a semana. Reducción de xornada, cambios de horarios voluntarios, excedencias voluntarias, ausencias non retribuídas, etc. Esos son, para que vexades, o modelo de responsabilidade sociolaboral das empresas de economía social, pois estes son exemplos deso. O tema da transparencia, é dicir, o dereito á información de todas as persoas que están no proxecto, é dicir, da información económica, laboral, comercial, etc. Todos os anos temos unha ou dúas asambleas de traballadores e nesas asambleas se comunican pois, os resultados económicos, os salarios están expostos, é dicir, hai un ánimo por ser o máximo de transparente. E despois a autoxestión, ese é outro objetivo. Todo isto ten oportunidades de millora. E un diles claramente é o da autoxestión. Que é a autoxestión? Pois é realmente unha forma moi simple de visibilizarlo é eliminar os xefes da empresa. É dicir, que as persoas se autoxestionen. Pois ese é un objetivo, ainda queda moita pena criticar, pero é un objetivo que nos marcamos no proxecto. En relación con a responsabilidade socioeconómica, pois é o elemento fundamental é a redistribución do valor engadido. Entón, aí timos, a través dos salarios, é un claro exponente de redistribución do valor engadido, e a través das compras a proveedores procedentes da contorna próxima, a través do reinvestimento dos excedentes e a través da participación nos beneficios da empresa. A responsabilidade medioambiental. Bueno, hai aspectos curiosos como o tema, clásicos como o tema fotovoltaico e despois un curioso como o aproveitamento da agua de chuvia para usos non productivos, o residuo cero no proceso productivo, etc. E despois, en relación á responsabilidade cultural. Por un lado, temos o compromiso ca lingua. O galego é a primeira lingua na comunicación do etiquetado. Non só etiquetamos en galego, etiquetamos en varios idiomas, pero o que temos claro é que o galego é a primeira lingua na comunicación.
tanto nas redes sociais como no packaging, etc. E despois, o outro aspecto relacionado coa responsabilidade cultural está nós estatutariamente asumimos unha dotación obligatoria dos beneficios destinados a este ámbito. É dicir, o 2,5% como mínimo teñen que se destinar a este ámbito cultural, a esta área cultural. E sería a través do fondo que chamamos de formación e promoción. E é un fondo creado e obligado, por lo tanto, destinada á formación, promoción e sensibilización relacionado coa economía social, o desenvolvemento rural e a cultura e o deporte. Un exemplo desto, pois o fomento da economía social e o desenvolvemento rural nos centros de ensino. Temos un programa que destinamos aos institutos e á universidade, que participan varios maestrados da universidade, no que nós ponemos a disposición seminarios relacionados coa economía social, visitas ao obrador e, sobre todo, un efecto de demostración que sería da Veiga cara a sensibilizar que as empresas de economía social son viables e adecuadas para emprender diferentes proxectos. Ese sería un pouco os programas. E a modo de conclusión, e aquí nos metemos máis no tema do galego, e cara vincular esta xornada. Por que en galego? Bueno, eu acordeime destas verbas de Celso Emilio Ferreiro, porque me impactaron moito xa nos anos de estudante, vivo lá polo 84, ou así, 84, e fixamos unha xornada de normalización lingüística e nos impactaron moitísimo este poema de Italo fronte ao mar, e aquí se me ocorreu adaptalo, un pouco para recoller un dos aspectos de por que en galego en Veiga, ou nós, porque sí, porque nos gosta, porque nos peta e queremos e darnos a gaña, porque nos hai de dentro. Ese é o elemento, un dos elementos de por que en galego. Non lle temos que dar contas a nada. Pero hai outros dos aspectos que me parecen importantes, que é porque nos enriquece como empresa. O negocio, quer dizer, falando da empresa. Xa non é unha cuestión política ou ideolóxica ou de compromiso. Vai máis alá. Porque nos enriquece como empresa, axúdanos a conformar o relato, todo isto que vos estou comentando, como proxecto comprometido coas persoas e co entorno. O galego facilítanos eso e dalle coherencia. Esa é outra das razóns. E porque é positivo para a nosa estrategia comercial. Aquí xa se comentou na outra mesa aspectos positivos que podemos, algúns que xa se comentaron, por exemplo, permite, desde a nosa experiencia, podemos decir que permite fidelizar as persoas consumidoras que usan o galego como lingua habitual, claramente, sin estudio de mercado. Nós, unha parte importante dos consumidores, conectamos con eles un pouco por esta filosofía. Non só polo galego, pero co galego tamén. E sin crear rexeitamentos nas persoas que non usan, claramente. Eu participei en moitas feiras promocionando as mariñeiras e a día de hoxe non me topei con nadie e lle parecera mal que usáramos o galego. E máis, había certo filo, ainda que non falaran o galego. Quer dizer, conectaron tamén co galego. Entón, nunca notamos que producira rexeitamento. E, sin embargo, sí fidelización. Contribui a crear unha barreira de entrada a competidores de fora da nosa comunidade. Comentábamoslo antes, as mariñeiras están empezando a ter competidores, pero o galego vai ser, para nós, a nivel de posicionamento, unha barreira de entrada para moitos competidores de fora de Galicia. Pode ser, non só nas mariñeiras, en moitos cousas. E favorece o aproveitamento das novas tendencias de consumo, que tamén se comentaron aquí, é dicir, demanda de produtos diferenciados.
A lingua contribúe de forma natural a esa diferenciación. Demanda de produtos vinculados á tradición e ao territorio. A lingua de forma natural tamén contribuye a esa vinculación. E a demanda de produtos con identidade propia, que con personalidade. A lingua contribuye a personalizar e a transmitir o relato emocional vinculado ao produto. É dicir, hoxe, cada vez máis, o consumidor busca un produto porque lle gusta, porque lle sabe ben, porque lle apetece, e porque lle cubre unhas necesidades. Pero se pode escoller, busca produtos que teñan algo máis detrás. Que teñan un proxecto detrás ou diferentes elementos emocionais que busca ese consumidor. Bueno, pois o galego, a lingua, é un deses elementos potentes para chegar a emocionar ao consumidor. E oportunidades de millora que a mí me parecía así moi básico, así unha reflexión moi profunda en relación á normalización lingüística nas empresas. Ver o galego, o uso do galego como unha oportunidade. Dimos que eu creo que a cuestión de convencer as empresas para que usen é porque detrás deso hai unha oportunidade de negocio, para favorecer o negocio. Non como unha opción ideolóxica ou de compromiso. Nunca, é dicir, eu creo que se está cometendo o erro de intentar animar as empresas ou os negocios a que usen o galego por unha cuestión de compromiso co país. Bueno, pero iso é importante. É dicir, o importante é demostrar que iso é positivo no seu negocio. É a forma máis fácil de enganchar. Campañas de concienciación e sensibilización específicas para os diferentes sectores productivos. E despois, sobre todo, facer especial incidencia no sector servicio. Eso, por propia experiencia, nos pasa en da Vega e pasa en xeral. É moi difícil avanzar noutros sectores productivos se non hai unha oferta de servicios en lingua galega. Comentaban aquí, o tema das escrituras do notario, o tema dos contratos, o tema... Se as consultoras, se as asesorías, se os notarios, se calquera outro tipo de servicios non usan o galego, é moi difícil chegar a implantar, polo menos internamente. Porque nós ainda gastamos no sistema de calidad protocolos en castelán, contratados a unha empresa galega, pero que non houve maneira de que os fixeran galegos. É dicir, porque era o personal de fora, porque fora. E iso ainda o arrastramos hoxe. Nós imos actualizando os protocolos según necesitan actualización. Non ímonos traducidos, nós. Pero a implantación foi toda en castelán. E esta, un pouco para rematar, a responsabilidade empresarial pasa por poñer no centro as persoas, o territorio e a cultura, de forma consciente, espontánea e natural. E ese é o que, desde o meu punto de vista, se pode entender por responsabilidade empresarial. E o anterior é compatible co ánimo de lucro da empresa e dos outros. Eu teño ánimo de lucro en David. A empresa ten ánimo de lucro. Ese é compatible con este número. Moitas gracias. Bon. Moitas grazas, José Lois. Non te preocupes. Era imposible pararte, non porque non quixera, senón porque era imposible, porque era moi interesante o que estabas contando, e creo que pagou moita pena invertir este tempo, que eu tiña aquí un feixe de preguntas, pero eu rompo todo e non pasa nada. Pero eu creo que ainda nos falta a terceira persoa, o terceiro pé desta tríada maravillosa de persoas que temos hoxe aquí, é que eu cando recibín un mail dele, eu mandeilles para preguntar de quen eran sendo, non? De quen ven sendo. E mandoume un mail aquí este home que teño ao meu lado, este fenómeno, Francisco, dicíndome de quen eu son sendo tal. Pero narrou unha historia moi bonita, e que mencionou a un amigo en común dos dous, que é Mini, e mencionou a un instrumento. Eu voulle perdonar hoxe, porque conocino hoxe tampouco é cuestión de reprochar de nada. El dáballe a escoller a Mini entre dous instrumentos, para aprender el, o acordeón ou a zanfona. E escolleu cal escolleu. Deixou de lado o meu instrumento favorito, que é o acordeón. Pero cousas aparte sempre poderemos tocar xuntos, non te preocupes. Entón dixenlle que hoxe sería moi interesante, e tamén citando outro moi bon amigo meu, que é Suso do 16, que son desta xente tabernícola, que debía ter xa un espazo no Consello da Cultura Galega,
E que sempre di que cando temos que poñernos ao día de cousas, non? Pois quedamos para xantar os domingos, el chámalle darlle a zanfona, o sea, darlle a lareta, latricar, darlle a lingua e darlle a zanfona. Entón eu pedinlle se, por favor, Francisco, hoxe, na súa presentación, podía darlle a zanfona. E non sei se a trouxeche. Bueno, é mentira todo o que día. Estaba pensando antes se conformarme con volver aos 40 anos ou simplemente botar 25 para atrás. Entonces, voume conformar con botar 25 anos para atrás. Eso, agradecerlle ao Consello da Cultura Galega, como sempre, o traballo tan fantástico que fan, e grazas tamén polo convite. Eu dicíalle que son fillo da Celia do Lemés e máis do Javier do Romualdo, que eran dúas persoas dunha aldeíña da lá de Taboada. Como vedes, o poder da Ribeira Sacra cada vez vai a máis. Preparádevos porque estamos en plena conquista de todo o territorio. E simplemente, eu fui enfermeiro. A vida encargouse de ir marcando agullas como nas vías do tren, e nun determinado momento, tuve que cambiar o ámbito hospitalario polo ámbito da hospitalidade, que é relativamente parecido, porque trátase de cuidar das persoas. Entón, desde hai 23 ou 24 anos, mudamos a nosa vida en Vigo por unha casa de turismo rural na Ribeira Sacra. Como son dos da tribu esta, que eu creo que todas as que estamos aquí, somos desa tribu de que a cabeza non nos para, tentando facer cousiñas e tentando tamén darlle a vida a Ledicia, eso, hai 10 anos, cando perdín a vista, efectivamente, foi certo, lle preguntei ao Mini, con esa voz que ten el, ti a zanfona, entón non houve máis que comentar. Pedinlle, eso sí, a Manolo, que para facer a presentación, claro, o PowerPoint non me vale de nada. Nin os vídeos, nin nada deso. Dixenlle a ver se tiñan o DGP, pero díxeme que non. Entón, trouxe eu, porque así xa acabamos antes e non levamos tanto problema. Ademais, agora xa, como vai sendo hora de ir rematando e xa para espabilarvos un pouquiño, teño unha casiña franca na mariña entre loureiros. Teño paz e teño amores, estou vivindo no ceo. Todas. Ai, la, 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 ai, la, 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 ai, la, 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 ai, la, la, ai, la, la, Isto que vedes aquí é unha zanfona, efectivamente. A zanfona é un instrumento de orixe medieval que chegou a Compostela desde Centro Europa. Como as galegas e os galegos gustanos a boa música, somos moi acolledores, pois pensou en quedarse en Compostela. E desde hai séculos está canda nós. No Pórtico da Gloria sabedes que está un organisto, en determinados capiteles do Pazo de Gelmírez ou en
miniaturas que hai por códices e por aí adiante aparece a zanfona. Como vos dicía, é un instrumento de orixe medieval, pero desde hai séculos ven animando e ven aledando a xente das feiras, das romerías, das aldeas, das lareiras, e ven formando parte tamén do noso patrimonio e da nosa cultura. É un instrumento de corda e é un instrumento moi simbólico e moi curioso. Vale, se vos fixades, ten unha roda que se chama a roda da vida. E se eu xunto unha corda coa roda, xera xa un movimento, xera xa un son. É un son monocorde, quizá, pero se a ese son lle somamos outro, xa pode facer unha melodía. Xa se facemos un trío, ya es la rapera. A estas alturas, o señor moderador estará dicindo este home, ademais de cego e xordo, se confundiu de foro, non estábamos a falar destas cousas, pero se vos fixades ao longo de toda esta xornada, que por certo aprendín moitísimas cousas, se falou de sostibilidade, se falou de innovación, se falou de tradición, se falou de compartir, se falou de armonía, se falou de sinerxias. Todo iso é o que está simbolizando e o que está representando a zanfona. Porque, se non están ben axustadas, pois desafinas. Cada unha é independente, cada unha ten o seu cometido e o seu son propio. Pois iso tamén nos pasa, eu creo que na propia comunidade e na propia sociedade. Tócame desde hai uns anos presidir a Federación Galega de Turismo Rural e a Asociación Ribeira Sacra Rural. E, bueno, é un colectivo moi diverso, é un colectivo, é a nosa xente, eu creo que é unha representación tamén do que é a nosa xente, xa non digo a nivel empresarial, sino simplemente, pois, eso vital, non? E é moi diversa, evidentemente, coas súas eivas, tamén coas súas cousas fantásticas, non? Porque, ao final, todas esas 500 e pico casas de turismo rural que hai en Galicia, cada unha foi un proxecto de vida, un soño que unhas persoas foron quen de poñer a andar. E que máis alá de que sexa un espazo onde a xente poda vir descansar e poda disfrutar dun xantar ou poda coñecer un entorno, pois é sobre todo tamén un proxecto de recuperación dun patrimonio que nos foi legado, é un proxecto tamén de empoderar, pois desde os albaneis ou a xente, neste caso Carola tamén leva feito cousas destas, de recuperar pois os esgrafiados, ou recuperar un xeito de facer ou de cuidar a madeira ou a pedra. E é tamén unha maneira, pois eso, tamén de que a xente se achegue a un rural que parece que por veces parecía que estaba esmorecido e que ten moita máis vida da que agora pensamos. Evidentemente, as empresas, decía delo ben antes, pois o fin é o lucro. No turismo rural creo que hai diferentes tipoloxías de propietarias e, pois, sobre todo, hai xente que é un complemento a outras economías e, entón, bueno, pois, adican o tempo que lle adican. Hai outra xente que, digamos, creemos no proxecto e creemos que o turismo rural é moito máis que amañar unha casa, poñer unhas camas e unhas mesas para que a xente viña a dormir, que formamos parte dunha misión que temos tamén de conservar ese patrimonio material e inmaterial que nos é legado e que, de alguma maneira, pois, tamén axuda a que sexa a familia ou sexa o entorno veciñal, pois tamén teñan futuro. Estes días, preparando un pouquiño así o que íbamos a falar agora, pois non vos vou aburrir con cifras,
pero fixadevos cousas curiosas vinculadas coa lingua e tal. Esta mañá unha compañeira falaba de que solamente había 6 casas que tiñan página web en galego. Bueno, hai unhas pouquiñas máis, pero é curioso, lembrarvos as cifras. Estuvemos facendo así un barrido das 500 casas non, pero 220 e pico, 230. O 40% das casas de turismo rural teñen a súa página en inglés. Unha cuarta parte, unhas 50, máis ou menos, desas 200 e pico, teñen a página en galego. É curioso, porque resulta que despois, cando vamos a ver as cifras de procedencia, por exemplo, dos clientes, e aquí creo que os estudios de mercado fallan por todos os sitios, o 90 e pico por cen da xente que ven ás casas de turismo rural de Galicia é de orixe nacional. Vale? E unha porcentaxe significativa é de orixe galego. Bueno, pois posiblemente non temos claro cal é o noso cliente, porque ou ben algo non estamos facendo ben para comunicarlle aos estranxeiros que estamos aquí, ou senón, evidentemente, dedicar o esforzo de facer unhas páxinas webs para inglés ou francés ou isto, que realmente a xente non veña, pois algo está fallando. E, como decíades tamén algúns de vos, pois evidentemente a lingua é un patrimonio que eu creo que nos enriquece tamén como empresa. Eu levo 20 e pico anos, pois eso, acollendo a persoas e bueno, facendo rutas pola Ribeira Sacra, para arriba e para baixo, e unha das cousas que sempre detectas é que a xente agradece que lle achegues a todo o que supón o ser de Galicia, non? Sea a gastronomía, sea a cultura, sea a paisaxe, sea a música, sea o que sea. E non lles importa moito se falamos en galego ou cantamos en galego, porque hasta din que lles gusta. E despois, eu creo que tamén unha das cousas que falaba ahora Xosé Luís, pero tamén non falaron na mesa anterior, é que a veces parece como que nos costa creer que a nosa lingua vende, que a nosa lingua é un elemento que nos enfortece e é un elemento tamén que gusta, non? E que temos aí moitas veces dun xeito moi doado. Evidentemente na Fegatur, pois, músicos como a min creo que non hai máis, pero cada casa ten unha historia. Hai xente que fai unhas empanadas fantásticas, ou hai xente que pinta, ou hai xente que fai unhos recorridos tal, ou que fai barro, ou que fai obradoiros de madeira, ou que fai temas vinculados con baños de bosque, ou con sendeirismo, ou con cociña vegana. Quero dicir que hai unha diversidade e unha riqueza que eu vos convido a que coñezades. E por outro lado, pois tamén eso, seguir sendo conscientes de que a música e a lingua, a tradición oral, é algo que está moi vivo, non? E que temos aí moitas veces dun xeito casi sin darnos conta. O ano pasado, unha das actividades que promovemos desde a Fegatur foi un proxectiño que lle chamamos Abertas de Par en Par. E que consistía, pois, en darse conta simplemente de que as casas de turismo rural, por exemplo, que temos en Galicia, moitas delas son auténticas xoias da arquitectura popular, desa arquitectura sin arquitectos, e que forman parte do noso patrimonio, e que teñen moitas veces espazos e estearios fantásticos para poder, pois eso, facer un concerto ou facer unha representación. Entón, o ano pasado, pois eso, durante 2 meses, 25 artistas galegos e galegas, pois eso, desde Fernando Barroso, Germán Díaz, bueno, pois moita xente, Mercedes Prieto, Sergio Cobos, Óscar Fernández, quero dicir, moita xente desta que temos e que están facendo moitísimo polo noso patrimonio, Manuel Vilas e Charo Pita, bueno, pois, moitos deles foron ofrecendo en 25 casas de turismo rural pois espectáculos, sea de música, sea de teatro, sea de danza, de diferentes cousas. Foi fantástico.
Claro, evidentemente estas cousas necesitan un certo apoio, unha certa financiación, pero son pequenas maneiras de poder turrar para adiante. E, sobre todo, tamén, outra das cousas que eu creo que temos que tamén ser moi conscientes é que ou facemos proxectos que económicamente sexan sostibles, sexan proxectos que teñen futuro na xente nova, ou senón, evidentemente, nos vai a costar. E iso conecta tamén con algo que xa se falou aquí tamén, que é o tema das sinerxias. Antes falaba con Pedro de Deleite, con José Luis tamén, xa o sabe. As casas de turismo rural moitas veces son pequenos escaparates para un público que ven de moitísimos sitios e que o primeiro lugar onde coñecen sexa o leite, sexa as mariñeiras, sexa o viño, sexa un licor, sexa unhas galletas, calquer cousa, é nas casas de turismo rural. Entón, ainda que somos pequenos, pero eu reclamo que esas sinerxias nos farían moito ben, porque cousas tan simpáticas como «Puedo tocar unha vaca?» Pois claro, podes tocar unha vaca, como non vas poder tocar unha vaca, non? Ou, eso, simplemente, ser capaces de recoñecer unhas plantas ou ser capaces de recoñecer, ainda me pasou hai pouco, hai xente, e vos parecerá increíble, pero hai xente que non recoñece unha figueira. Dices, home, bueno, las hojas e los figos e tal, non, polo aroma. É dicir, parece increíble, non? Pero hai xente que xa esas memorias gustativas e olfativas non as ten. Xa non digamos o feito de poñerse nunha lareira a asar unhas castañas ou asar uns torriscos. Todos estes elementos témonos aí e son fantásticos. Remato xa, se me permites. Bueno, é un pequeno homenaxe tamén, e tamén vos pediría que a cantarades. É unha pequena mazurca que hai uns anos compuxen para darlle a benvida a xente cada vez que ven a casa. Pero, bueno, é tamén unha benvida a todo este patrimonio que temos entre todos. Persoas que aquí se atopan, que permiso lle me dan, desde xa sexan benvidas, que en boa compaña están. Saúde, paz e ledicia, por aquí acadarán. Sabrosuras e outros gozos, agardandolles están. Sabrosuras e outros gozos agardandolles están. Se procuran un tesouro, se tras o diviño van, sexa do ceo ou da terra, entre nós lle andará. Bo humor e sentidiño, e un calmado contemplar. Ulan, sintan e degusten, despois deixense levar. Ulan, sintan e degusten, despois deixense levar. Antes de seguir quixera, pido yo de corazón, cantar xuntos estes versos en forma de bendición. Todos. Paz e ben con todo sexa. Paz e ben con todo sexa, con toda a humanidade, con toda a humanidade. Que boa estrela lles guíe, que boa estrela lles guíe, cando veñan, cando van. Que boa estrela lles guíe, cando veñan, cando van. Hora de labor e herdanza, con que gañarmos o pan, procurando a ledicia de vivir en irmandad. Andarán bellos camiños, entre soutos han cruzar,
onde por veces semella que o tempo esqueceu pasar, onde por veces semella que o tempo esqueceu pasar. E ao rematar quixera, pídollo de corazón, cantar xuntos estes versos en forma de bendición. Paz e ben con todos sexa, paz e ben con todos sexa, con toda a humanidade, que boa estrela lles guíe cando veñan, cando van, que boa estrela lles guíe cando veñan, cando van. Bon, moderase sola esta mesa, xa vedes que os tempos son os que son. Eu estaba xa vendo a Mago Teto dicindo eu vou acabar aquí ás 12 da noite, pero bon, é unha tarde máxica, nunca mellor dito, máxica non somente pola xente que está aquí, como vos dixen, é a xente boa e xenerosa que tocou este ano nesta mesa, e eu tiña aquí un feixe de preguntas, pero creo que é o momento de rachar con todo, porque senón vos, que sodes a xente importante deste día tamén, non ides ter pé á palabra.